Por primeira vez, 59 artistas uruguayos amosan xuntos a súa obra fora do seu país. A exposición itinerante Bordesur chegou esta semana a Lugo da man da Deputación Provincial. Lugo e Uruguai estreitan lazos de amizade a través da arte. A Capela de Santa María do Centro de Artesanía e Deseño de Lugo acolle a exposición internacional Bordesur. A mostra, que percorrerá varias cidades como Madrid, Barcelona, Berlín ou Nova York, comezou a súa andaina na cidade de Lugo. É un orgullo para Lugo, o que demostra que cada día máis que Lugo está no mundo. Hai que agradecerlle á Deputación, ao señor Presidente, e tamén ao Cónsul de Uruguai, que tiveran este acerto de pensar na nosa cidade. Es una exposición de 57 artistas contemporáneos, son 4 generaciones de artistas uruguayos. Es la primera vez que una exposición así sale del Uruguay. Se consigue que un gobierno auspicie, promueva la salida de una exposición de estas características. A colaboración que mantén a Deputación Provincial con outros organismos sudamericanos, froito da viaxe institucional realizada polo presidente o pasado setembro, fixo posible que Lugo fose a primeira cidade en acoller as propostas de profesionais de recoñecido prestixio. Para Uruguay, poder tener en el exterior del país una muestra de esta envergadura realmente conformada por artistas de primerísimo nivel y en tan alto número, es una oportunidad que tenemos que aprovechar y que realmente se puede aprovechar gracias al apoyo de la Diputación Provincial, que presta este marco fantástico y que presta todo el apoyo humano y todo el apoyo logístico necesario. Para nós é unha satisfacción poder unir esos lazos que tiñamos perdidos cos nosos emigrantes, tanto de Uruguai neste caso como de Venezuela e Argentina. Xa iniciamos eses contactos e xa iniciamos colaboracións cos nosos emigrantes no exterior, porque creíamos que era de justicia e a mes unha débeda histórica que tiña esta Deputación. O Centro de Artesanía e Deseño, que depende do Inludes, inicia con esta mostra outro dos seus obxectivos para este ano: o fomento do deseño máis innovador a través da súa sala de exposicións, a Capela de Santa María. Isto tamén é unha imaxe que queremos proyectar da Capela de Santa María, unha nova proyección que lle queremos dar desde a institución para fomentar a nova innovación. A Fundación TIC colaborou durante toda a semana co Centro de Formación e Recursos de Lugo na posta en marcha do curso Arte Digital dirixido á formación do profesorado. Mediante un obradoiro de curtametraxes levado a cabo pola Fundación TIC, se facilitou aos docentes as ferramentas para ensinar aos alumnos as técnicas de produción de contidos audiovisuais e multimedia. Un dos principais obxectivos desta actividade é fomentar desde os centros de ensino o uso das novas tecnoloxías e as súas posibilidades a todos os alumnos da provincia. Pues es una novela que es un poco distinta a otras novelas mías, es una novela más actual, es una novela que está ambientada, es una novela contemporánea, que ocurre toda la acción en Madrid, y es una novela, no importa decirlo, que es la primera de mis novelas que acaba bien, que tiene final feliz. Marta Rivera presentou a súa última novela La importancia de las cosas no Círculo das Artes. A escritora, semifinalista do Premio Planeta no 2006, mantén a tradición de pechar na súa cidade natal a xira de presentación dos seus traballos. Despedímonos cun paseo pola Mariña, un bo destino para pasar esta longa fin de semana na que, por outra parte, hai varias festas e citas populares, como a degustación de tenreira en Láncara ou a festa de San Isidro en Pol. Grazas por nos acompañar. Voltamos a vindeira semana.